Que chulada, Mira. Eu creo que a todos os nenos, cando fomos nenos, nos gustaron ver os avións. Eu o que non pensaba era toparme cun enchente de avións tan grandes, no mismo espacio, porque hai aquí, no exterior, outro, réplicas, bueno, de toda a historia desas películas que vemos, hasta aí digo do balón roxo, aquel das películas, impresionante, impresionante, coido que se ve. Entonces, nestes hangares, que son varios, un museo do aire, xa vos lo dixe, hai que vir aquí, que isto é categoría, para disfrutalo, pero para disfrutalo un montón. Apuntai, a próxima vez a capital, vindo ao sitio, que vades disfrutar unha chea. Ala, eu sigo por aquí, con este sitio, como sabedes, digo, de categoría ou capirú. Ala, hasta logo!